Estamos no concello de Valga, un concello eminentemente rural e diseminado, 41 km cuadrados, pero dos que o 90% é diseminado. Estamos situados aquí a 20 km de Santiago de Compostela, a 20 km das Rías Baixas, por lo tanto, unha zona, entendemos que privilexiada, non? A maioría da población pois, vive dos empregos nas empresas. A nivel empresarial é unha potencia, porque temos aquí empresas a nivel internacional. Estamos aquí no Centro de Personas con Discapacidade de Valga, o único centro xestionado por un concello na provincia de Pontevedra, e estamos moi orgullosos, non, deste servicio, porque solo ver fai 30 anos aproximadamente como estas persoas estaban abandonadas nas súas casas, e en moitos casos teño que dicir que casi os tiñan como lle daba vergoña a algunha familia que se deran a conocer, ver como estaban eses usuarios que hoxe, o sea, esas persoas que hoxe son usuarios aquí, e o que melloraron, xa merece a pena. Eu creo que xa cubre todas as legislaturas que levamos aquí no concello, ver como disfrutan cos servicios que se están dando aquí en este centro de persoas con discapacidade. Sí, estas subvencións son positivas, especialmente para os concellos do rural, non? Prácticamente todas as aportacións que hubo ata agora foron a maioría para persoas con discapacidade.